Alén das organizacións, a historia da lingua está composta por nomes individuais. Un deles é o de Alba Nogueira, unha persoa vinculada aos dereitos lingüísticos tanto desde a perspectiva formativa como tamén a da súa implicación e compromiso co galego. A situación é a que nos di a propio Consello de Europa cando avalía a Carta Europea de Linguas Regionais e Minoritarias cada 3-4 anos. E o que nos di é que incumple a Carta e a incumple porque non, non satisfai os compromisos que adoptou o Reino de España, que eran ter un ensino en galego para todas as familias que así o pedisen, é dicir, ter unha liña de inmersión, ben co modelo de Cataluña, que para todos os estudantes ven unha liña específica para quen o quera como fai Euskadi, pero iso era o que tiña legalmente o que tiña que ser. E estamos incumplindo eso e despois os datos sociolingüísticos que temos, públicos, a pesar de que a Consellería non faga o que tiña que facer, pero os estudos sociolingüísticos que existen doutros ámbitos, a Real Academia Galega fixo algún, os datos estatísticos que salen do IGE, etc., indícannos que se está perdendo falantes mozos, é dicir, que a educación aí ten un papel regresivo, non progresivo, como debería ter na normalización. Entón, a miña valoración é que non está conseguindo os efectos de ter alumnos plenamente competentes nas dúas linguas oficiais a salir do sistema de ensino obligatorio. O dereito é un mundo moi amplo, vale? É dicir, está a xudicatura, está o ámbito da abogacía, está o propio papel que fai a administración pública. Entón, eu creo que hai que diferenciar ámbitos. Eu creo que o que é certo, e é unha cousa que, por exemplo, que contrasta co que sucede fora de Galicia, é que no ámbito da administración os usos formais sí que están normalizados. É dicir, que en Galicia toda a actividade administrativa de casi todas as administracións se fai en galego. Os papéis que saen das administracións, ou cando menos en bilingüe, pero, desde logo, digamos, os usos formais. Os usos orais non é así, en cambio. É dicir, que aí xa hai un cambio. E despois, no ámbito da xustiza, a situación é francamente mala e sin evolución. Apenas hai sentenzas en galego, apenas se desenvolven actos procesuais en galego, hasta os actos máis simples non existe documentación accesible para facelos en galego. Para calquera pleito no que te queras meter, hai que dar un poder para pleitos para que un abogado actúe nese proceso. Pois eu podo dicirche, porque me pasou a min, que os poderes para que un abogado te represente nun xuicio, nos xulgados non existe un modelo estándar en galego accesible a calquera cidadán que vai ali a dar un poder a pudacta para otorgar a representación. Hasta ese punto. E, en xeral, o que comentan as persoas que traballan na xudicatura é que facer calquera acto xudicial en galego lles conleva o doble de traballo, porque as aplicacións non están preparadas, porque os modelos e formularios que teñen para facilitar o seu traballo están en castelán e en galego solo por, digamos, o traballo heroico de algúns que se dedican a traducir cousas e a proporcionarllas a compañeiros e compañeiras para que as podan utilizar, pero iso, claro, iso implica que nada que cambie a norma, ti tes que cambiar ese formulario que usas para introducir, entón ten que facelo outra vez voluntaristamente quen fixo eso da vez anterior, pero non existe unha dinámica desde que desde a administración, neste caso a responsable, digamos, do que o funcionamento da oficina xudicial, digamos, hai como un reparto competencial e a Xunta de Galicia, vale? Entón, a dotación de medios, etcétera, etcétera, a Xunta podería facer eso e non o está facendo.
Eu creo que a evaluación é o encefalograma plano. Eu, desde hai moitos anos, fago a crónica de legislación e xurisprudencia para a revista Llengua e Dret, que é unha revista prestixiosa no ámbito dos estudios sociolingüísticos. Teño unha crónica semestral. Constame encher unha páxina cada 6 meses de iniciativas de planificación, de normas, etc. Entón, eu creo que é unha política absolutamente átona, pouco activa e con unha ausencia total de iniciativa ou de intentar atacar sectores que podas considerar que son prioritarios para reverter, digamos, marcar un punto de inflexión na perda de falantes. Non hai ningunha iniciativa en marcha nesa dirección. Compre diagnosticar onde tes os problemas, fixar medidas para revertilos e obxectivos e avalialos cada certo tempo. Eso é como se planifican as cousas. Entón, tú dices, teño un problema aquí, cal é o problema? Pois que hai poucos neofalantes na franxa hasta os 30 e tantos anos. Pois teño que ter políticas para esa franxa. Cales son? Tens que decidir cales son, como actúas. Actúo a través dos medios audiovisuais, a través da educación e os medios audiovisuais, a través como actúas. E despois tens que decir, bueno, pois vou conseguir estes obxectivos con estas medidas, con estes cartos, a estes anos vista. E avalialo. Todo eso falta. É dicir, que como consigue Euskadi, que ten unha situación moito máis complicada lingüísticamente que Galicia, de moitos menos falantes do euskera, como consigue Euskadi recuperar e que haxa xente que se incorpora ao euskera sendo de familias castelán falantes? Consigue con unha política que di, vamos a conseguir que os docentes se formen. E entón vou destinar estes medios, darlle estes cursos, permitirlle que salan do colexio X horas para formarse, vou poñer unha liña de euskera, vou facilitar, pois eu que sei, que os campamentos infantiles as persoas que están ali se expresen en euskera para que haxa unha incorporación a actividades, pero teñen unha planificación. Eso produce efectos a medio plazo, non instantáneos, pero os produce. E como aí, en moitos outros ámbitos. Realmente non. Non porque, que conste que na xenda estamos falando sobre todo do goberno autonómico, pero tampouco creo que neste momento sexa unha prioridade na xenda tampouco do PSOE nin do BNG. Sinceramente, eu creo que nos gobernos locais que encabezan esas formacións tampouco hai políticas especialmente, digamos, implicadas nese ámbito. Eu creo que estamos nun momento como de debalo xeral, como de desánimo colectivo, non? E entón, máis alá de celebracións un pouco rotineiras, etc., eu creo que hai escasos exemplos de políticas que intentan ir un pouco máis alá e entonces, bueno, eso é un problema, quer dizer que a tensión social eu creo que falta en moitos ámbitos e falta incluso a propia tensión cidadá. Eu creo que o movimento en defensa da lingua tampouco está nos seus millores momentos neste momento, é dicir que é unha cuestión que é multipolar, non? Pero creo que todos nos deberíamos mirar un pouco a que por que está fallando, e eu creo que a falta de tensión é bastante xeral.